si, eso, ponlle o filtro. Cara a esquerda, move cara a esquerda. Veña, un pouco máis. Cara atrás, cara atrás. E ora cara a dereita. Non, cara a miña dereita. Cara a esquerda, máis, máis. Un pouco máis cara a esquerda. E cara atrás. Non, máis cara a dereita. Máis. Máis. Aí. Así está perfecto.